Ola, queridísimos alumnos e alumnas do Rego de Trave. Vou intentar explicarvos dunha forma moi sencilla e moi básica o que é un transistor. Ben, un transistor é un dispositivo electrónico feito sobre todo con semiconductores que ten tres patas. O seu símbolo é este, mirade. É un símbolo onde estamos dibuixando as tres patas. Este é a pata que se chama colector, esta é a pata que se chama emisor e esta pata, que é moi importante, chamase base. De acordo? Como funciona? Mirade, vai existir, se pensamos no símil da hidráulica, vai existir con unha especie de cañería que baixa do colector ou emisor, que vai a estar regulada ou controlada, mellor dito, pola corriente de base. A corriente de base vai a ser proporcional a corriente do colector emisor, vai a ser directamente proporcional da corriente de base. Cando esta corriente é pequena, aí aquí vai a ser relativamente pequena esta corriente, e cando esta corriente vai a ser máis grande, esta corriente de aquí vai a ser máis grande. É dicir, variaciones na corriente de base, por exemplo, deste tipo, generan as mesmas variaciones na corriente de colector emisor, é dicir, se comporta como un amplificador de corriente. A esta forma de traballar para o transistor chámase que está traballando en activa. Pero que pasa para os casos extremos? Que pasa cando a corriente de base é mínima, o sea, vale cero, e a corriente de base é máxima? Ben, pois esos casos vamos a ver como funcionan. Mirade, se a corriente de base vale cero, si I sub E é igual a cero, entonces a corriente que vai entre o colector e o emisor non existe, está cero. E, sin embargo, se a corriente de base é máxima, que este dispositivo non soporta máis cantidade de corriente por esta pata de aquí, a corriente entre o colector e o emisor vai a ser a máxima. Aínda que haxa variaciones, a corriente está en saturación. Está en saturación. É dicir, fixadevos, aquí está traballando que se chama, en esta zona se chama en corte, cando a corriente de base é igual a cero, e se chama en saturación cando a corriente de base vai a ser máxima. Vale? Isto, que forma de comportarse temos? Vimos que cando se comportaba de forma activa era un amplificador. Aquí, sin embargo, se comporta como un interruptor. Imaginade, cando I sub E é igual a cero, está aberto, non pasa corriente. E cando I sub E é máxima, isto é como un interruptor pechado, pasa toda a corriente. É dicir, é un on-off, un 0-1. Este sería un 0 e isto sería un 1. Co cual, en estes estados é fantástico o transistor para a electrónica digital, todas as portas lógicas están feitas de transistores, e para a electrónica analóxica se comporta dese xeito, onde a corriente colector emisor é proporcional da corriente de base, en zona activa, que se chama. Bueno, e hasta aquí a miña explicación. Entonces, para resumir, temos dúas formas de traballar. O transistor traballa ou ben como un interruptor, vale? É dicir, corte saturación, digital, 0 y 1, ou como un amplificador de señal. Aquí sabemos que a corriente de base pode ser 0 ou pode ser máxima, e aquí vai a ser unha corriente de base entre estos dous valores. Bueno, espero que vos quedara claro. Un saúdo.